Tal día como hoxe do ano 1936 era fusilado no Monte da Caeira de Poio por traizón á patria Alexandre Bóveda, un dos principais intelectuais do galeguismo. Bóveda foi director da Caixa de Aforros Provincial de Pontevedra. Ademais, foi un dos impulsores e redactores do Estatuto de Autonomía, aprobado 2 meses antes do seu asasinato polo pobo galego. Para Castelao, Bóveda foi o grande motor do Partido Galeguista da época. No xuízo sumarísimo, Alexandre Bóveda verbalizou unhas palabras que, por certo, quiso facelo en galego, mas foi prohibido, que o erixirían definitivamente como un emblema histórico do galeguismo. Bóveda dixo: "A miña patria natural é Galiza, ámoa ferventemente, xamais a traizoaría, aínda que se me concedesen séculos para vivir. Adóroa até máis alá da miña morte. Se entende o tribunal que por este amor entrañável debe de me ser aplicada a pena de morte, recibireina como un sacrificio máis por ela. Fixen canto puiden por Galiza, e máis faría se puidese. Se non podo, até gostaría de morrer pola miña patria. Por isto, baixo a súa bandeira, desexo ser enterrado." De feito, Xosé VI, tras a súa execución, colocou a bandeira baixo a súa chaqueta.